falar do libro Os Santos das Nacións, reliquias e lendas de conversión en Europa. Non, aínda que existe en certo modo unha costumbre de que un autor, cando se publica un libro, fale de si mesmo ou faga unha louvanza do libro, eu o que quero facer é explicar máis ben de que cousas se falan no libro, non? No libro do que se fala é de un tipo de obxetos que son as reliquias. Unha reliquia pode ser un trozo dun corpo sagrado dun santo, por exemplo, non? Ou un obxeto que estivo en contacto con ese corpo, non? As reliquias de culto nas religións da antigüedade clásica, se lle dá culto no Islán, se lle dá culto no cristianismo, e neste libro faise un estudio de as reliquias unidas ás lendas de conversión. Unha reliquia non é nada se non ten unha historia, e esa historia pode ser oral ou pode ser escrita. Dentro do cristianismo ten que derivar basicamente do Novo Testamento, tamén pode ser do Antigo Testamento, non? E esas reliquias dan moitísimo prestixio. Neste libro se fala nunha perspectiva europea de todas as reliquias que estiveron asociadas aos grandes reinos, ás nacións europeas, e moi vinculadas ás identidades nacionais, ás identidades políticas. Para darse conta da importancia do tema, é interesante esta anécdota. Felipe II, que era o rei máis poderoso de Europa, nunha ocasión tuvo que admitir o seguinte: se trataba de saber que embaixador tiña preferencia nos actos diplomáticos, non? Se o de España, o de Francia ou o de Inglaterra. A conclusión a que se chegou é que primeiro entraría o de Inglaterra, porque Inglaterra era o país cristiano máis antigo de Europa gracias a Xosé de Arimatea. Despois entraría o de Francia por María Magdalena, a que se atribuye a conversión de Francia, e despois entraría o de España por o apóstolo Xacobe, non? Si nun tema tan importante que se relaciona con as guerras o prestixio das reliquias era fundamental, é bastante fácil entender que as reliquias son símbolos unidos ao culto religioso, son fontes de prestixio, tamén son enormes fontes de riqueza debido ás peregrinacións, ás construccións dos santuarios, non? E son fundamentales para entender non a historia da Iglesia, sino a propia historia de Europa. A veces pode sorprender que a xente crea nas reliquias, pero nós que somos galegos sabemos o importante que é nunha aldea galega o cementerio. Os corpos dos mortos están indirectamente unidos á identidade da parroquia, non? E eso facilita bastante ben a comprensión do que son da importancia das reliquias. Poderíamos acabar con unha anécdota. A Revolución Rusa suprimiu o culto, suprimiu a religión. Sin embargo, cando morre Lenin, se decide momificar o cadáver, colocarlo nun mausoleo, e o mausoleo de Lenin pasa a ser un elemento fundamental, o símbolo fundamental da Revolución Rusa. Naturalmente, en Rusia estábase continuando con a propia tradición do culto ás reliquias da Iglesia Ortodoxa, non? Esta é a visión que se ofrece no libro. Xa digo, é unha visión europea, se basa nos textos, nas fontes e na bibliografía, e permite entender un proceso histórico global do cual o que nós coñecemos, que é o culto do apóstolo en Santiago, non sería nada máis que un caso entre outros máis.